no tema de, por exemplo, de infraestructuras, como lle chaman os políticos, eu creo que houve un avance importante, tanto na conservación como incluso fixéronse bastante kilómetros novos de aglomerado. Agora limpanse as cunetas 2 veces ao ano, antes limpábanse pola festa normalmente. E despois outra cousa fundamental tamén foi a señalización, que a través dos orzamentos participativos foi unha demanda da xente, e agora polo menos a xente sabe onde se encontra no Concello, hai carteles por todos os lados e está señalizado. Sí, fixéronse máis cousas que non se ven, pero que están aí, como é, por exemplo, o saneamento do alcantarillado, a mellora na traída de augas municipais, e tamén destacar que a persona que queira facer unha obra aquí no Concello, que teña un 50% de desconto na licencia de obras se carecen dese saneamento ou traída municipal. En xeral está todo moito máis limpo que dende fai máis de 4 anos. Estáse a seguir unha política de reciclaxe. Hai un programa de recollida selectiva. Temos moitos máis contenedores e moito mellor repartidos. Temos un programa de compostaxe caseira. Tamén hai que decir que o BNG está a seguir unhas políticas de sustentabilidade, creando a promoción de paneis solares en lugares públicos para conseguir o aforro enerxético. Está intentando reorganizar os alumeados públicos, apagando luces de noite, para tratar de aforrar a máxima enerxía posible.